A Facultade de Medicina da Universidade de Santiago de Compostela está nun elegante edificio neoclásico de 1910 da Rúa de San Francisco. O máis vistoso do edificio é o tímpano da fachada e a solemne escaleira de mármore branco, escaleira onde no curso 1965-66 celebramos as primeiras asembleas, ilegais e pouco concorridas. É un fragmento do libro de Tuco Cerviño, Un taxi verde e un concerto, publicado por Editorial Galaxia. Falamos deste libro no Clube de Lectura de Radio Fene Radio Fusión. Acompáñanos Cándido Barral, bo día. Bon día. Antonio Tizón, bo día. Hola, que hai? E Tuco Cerviño, bon día e benvido. Moitas gracias. Cal é, Tuco Cerviño, a xénese deste libro de memorias? Bueno, a verdade é que eu empecé a escribir un libro de memorias políticas, podíamos decir, no ano 13, ou no ano 14. Ao acabar, eu fui un diputado hasta o ano 13, hasta 2013, quero decir, claro, levaba un tempo pensando que algo moi habitual, por outra banda, bastante habitual, que un diputado escriba as súas experiencias parlamentarias e políticas, non? Eu creo que estaba fora de 16 anos diputado, 11 anos membro da executiva de Emilio Pérez Touriño, un pouco de tempo membro da executiva de Paco Vázquez, na súa derradeira etapa, e por tanto, por outra banda, creo que son unha persoa, se me permite decir, con certa cultura política para poder analizar, máis alá de contar anécdotas, a política galega no seu conxunto, a política do Partido Socialista de Galicia e incluso a política do Partido Socialista Obreiro Español nesa etapa, non? Analizala, contala, criticala ou alavala. Esa era a miña idea, non? Empecé a escribir ese libro, de feito, esas memorias, de feito, está escrito como un 20% aproximadamente ou máis. Teño perfis feitos xa, e máis creo que os perfis se me dan ben, según din a xente que leu o libro, pois teño perfis escritos pois de Fraga, de Vitorino Núñez, de Paco Vázquez, de Antolín Sánchez Presedo, de Ceferino Díaz, etcétera, etcétera. Teño xa bastantes perfis feitos, non? Bueno, descripcións do comenzo da legislatura, de como eu chego á candidatura, etc. Bueno, ese é o de menos. Un día, no verán do 14 probablemente, ou do 15, no verán do 15 atopei no paseo marítimo de Coruña a Suso de Toro, amigo meu desta etapa en que eu militaba en Esquerda Galega, ainda que ele bastante máis novo, e paramos a falar, dixenlle, estou escribindo unhas memorias, comentei iso, el díxome, unhas memorias, se non responden á pregunta quen son eu, non lle interesan a ninguén. Bueno, eu dinlle voltas esa idea, ao principio non lle fixe moito caso, pero a idea anduve aí dando voltas por as circulacións cerebrais, entonces, pues, decidín parar e empezar a escribir de novo as memorias, pensando que esa parte que tiña escrita sería a última parte. E así foi, así empecé a escribir estas memorias, pero eu dixo, bueno, o que é empeza antes de nacer realmente. Entonces empezo co meu primeiro recordo, que é eso que acabo de ler, o taxi verde que me leva a Raxó, que dá título ao libro. Aproveito para decir que o concerto se refire ao concerto de Voces Ceibes, que se celebra os últimos días de abril do 68 na Aula Magna de Medicina. Entonces, bueno, empezo a escribir, e séntome a escribir, e o primeiro que me sai é eso, non? O meu primeiro, digo, cal é o meu primeiro recordo? Bueno, eso sempre un pouco discutible, pero eses primeiros recordos moitas veces son reelaborados, non? Pero bueno, en todo caso, empecé a escribir así. E bueno, non sei se nese momento ou pouco tempo despois pensei que o libro iba a ter 5 partes, que iba a ser unha parte relacionada coa familia, que iba a ter unha segunda parte que sería a etapa da adolescencia en Pontevedra, que xira en torno ao instituto, pero non é só o instituto, ainda que eu digo en algún momento que eu son desa patria, da patria do Instituto de Pontevedra, e logo a terceira parte sería Santiago, a miña etapa na universidade, en esa parte o conflicto do 68 tería unha grande importancia. A cuarta parte sería
ou será, que non o sei, a miña etapa de médico, a formación como MIR na Clínica Puerta de Hierro en Madrid, e logo o meu desenvolvemento de médico, como médico, primeiro no Hospital Universitario de Santiago e logo no Hospital da Coruña, o Hospital Universitario de Coruña, do que aquela era o Juan Canalejo e agora é o CHOAC. A miña etapa como xerente no CHOAC, a miña etapa como xerente no Hospital Gregorio Marañón, e tamén a parte da política preprofesional, podríamos decir. Cando eu milito na transición, na Asamblea, na ANPG, un pouco de tempo, son expulsado da ANPG por españoleiro e socialdemócrata. É un bo diagnóstico. O de españoleiro non me gusta porque ten un tinte de alcume, pero españolista, bueno, desde a perspectiva da UPG e da NPG seguro que sí. Socialdemócrata o son, sin duda, ainda que un socialdemócrata de esquerdas. Non é que me guste presumir de esquerdas, pero bueno, é así. Bueno, volvendo ao rego. E logo na Asamblea Popular Galega, que dá ao final en Esquerda Galega, dá ao final no Partido Obreiro Galego. Eu entro no Partido Obreiro Galego despois das primeiras eleccións municipais. Estou aí hasta o ano 90. No 90 deixo o partido, porque creo que xa non é útil, non ten moito sentido. Logo no 93, bueno, pois entro no Partido Socialista. Realmente no partido entro un pouco máis tarde, pero bueno, son diputado independente. Entonces esa sería a cuarta parte, toda esa historia. E a quinta parte sería que xa estaba escribindo. Pois entonces, bueno, métome a escribir. Eso non sei se xa sería falar un pouco da metodoloxía. Póñome a escribir o libro máis alá desa planificación tan primaria desas 5 partes. É bastante espontáneo. É dicir, as cousas van surdindo bueno, non sei se eso convén logo falar ou falo agora ou... Xa falaremos máis adiante, debullaremos todos eses aspectos. Sí, a min o libro me agarrou desde a primeira páxina, como che dixen a ti. Non o digo como un cumprido hacia tuco, senón que o libro, a verdad que me encantou. Me produxe unha sorpresa porque eu tiña unha imaxe distinta de Tuco Cerviño. Tiña unha imaxe capitalina, un pouco de como lle chamaban algúns elementos do Partido Socialista en Petit Comité, el señorito de la Plaza del Teucro. E me extrañou para ben o seu compromiso e a súa alineación absoluta que a xente rural da montaña pontevedresa. Que hai do señorito Teucro e que hai dese mozo tan ligado á montaña pontevedresa? Bueno, hai de todo. Hai as dúas cousas son verdade. Non son un señorito, nunca o fun. Eu son fillo de perdedores da guerra, e os perdedores da guerra non podemos ser señoritos. Eso me parece imposible. Meu pai pasou a guerra escondido no monte, non? Foi expulsado do seu escalafón, nunca volveu a ser profesor de instituto, inda que poido facelo, pero non quixo. Foi profesor nun colexio privado que el cofundou con outros 2 colegas, o Colexio Inmaculada de Pontevedra, que a pesar do nome é un colexio absolutamente laico. Miña nai non se lle permitiu presentarse a oposicións. Bueno, é difícil ser señorito así. Pero hai moito prexuizo, evidentemente son un pequeno burgués de Pontevedra. Eso é indiscutible, non? E eso son. Eso que decían os compañeiros en Petit Comité, bueno, pues ten un pouco de mala leche, pero eso xa se sabe, que nos partidos pasan esas cousas. Teño moito de Cotobade, moitísimo de Cotobade. Primeiro pola enorme influencia de meu pai. Meu pai era un cotobadés de raíz. Meu pai era fundamentalmente un cotobadés. Era fundamentalmente un aldeano de Cotobade, que cando vais a examinarse de ingreso fala mal galego, uns rapaces vilegos métese con el, e el que era un tipo bravo, como di del Ferrín 1000 veces, que foi o seu alumno, distinguido, pégalle unhas hostias, perdón, isto non sei se pode decir, pégalle unhas bofetadas, pelexa con estes rapaces que se meten con el. Era un tipo bravo, meu pai, como demostrou na súa vida. Ele estaba moi orgulloso. O libro que se me cae pola escaleira non é unha cousa literaria. É certo, é o Cañón de Pau, que é o símbolo de Cotobade, porque Cotobade
di a mitoloxía, probablemente a historia. Don Salustiano Portela Pazos dá como histórico, escribe un libro, é verdade, en todo caso está no escudo do Concello. En 1808 os labregos de Cotobade fabrican un cañón de pau para loitar contra os franceses, un cañón de buxo, que parece ser que na batalla de Ponte Sampaio fixo un disparo, pero isto último que fixeron o cañón ou o canón é histórico, que disparou unha vez, eso non está completamente documentado. Meu pai era moi de Cotobade, Cándido, moi de Cotobade, e iso inevitablemente influye moitísimo en todos nós no amor a esa terra, non? Teño escrito por aquí, a ver se eu, bueno, non o topo agora, pero podo decirlo de memoria. A ver, Carballedo, ou Cotobade, porque Cotobade é moi grande, pero Carballedo é a parroquia. Carballedo é a miña emoción. Pontevedra é a miña identidade. Santiago é a miña xeñardade ou a miña añoranza. E a Coruña é o meu lugar no mundo. O ano que ven fai 50 anos que vivo na Coruña. Por lo tanto, Carballedo é a miña emoción. Eu estou moi ligado emocionalmente a Carballedo. A identidade é moi importante, pero a emoción probablemente o é máis. E logo, bueno, como describo aí, eu asisto ao final da cultura labrega. A cultura labrega. Asisto ao final. Eu fun coas vacas, xudei, era un neno, non? Era un xogo. Levábamos a erva desde as leiras, desde as fincas, no carro de bois, para facer o palleiro, cos amigos meus, os Torres. Vin facer pan de millo no forno candente polo toxo ardente, pechando a porta do forno con bosta de vaca. Vin amasei na artesa, bueno, fixen todas esas cousas, muxín vacas, un medio xogo de neno, pero en todo caso eu sestín ese final da cultura labrega de Cotobade. E a miña familia cotobadesa é unha familia na que hai moitos labregos, ainda que meu avó Cerviño, xa era secretario do Concello. Se licenciou en Dereito en 1894. Era fillo de labregos modestos, pero utilizou, supoño que inconscientemente, pero bueno, o único ascensor que había daquela, que era a iglesia. Bueno, a iglesia e o exército hasta certo punto. O exército hasta certo punto, porque non podías chegar moi arriba se non eras noble, ou casi, non? Pero sí permitía unha certa saída. Pero a iglesia permitía, podías chegar a cardenal, sendo ben pobre. Nese momento. Bueno, meu avó fai a carreira no Seminario de Santiago e xusto antes de cantar misa saese, quen de rematar dereito e bueno, é secretario do Concello de Cotobade, non? Pero eu recordo primas e irmáns miñas sachando entre o millo ou entre as patacas, levando as vacas polo ronzal, primos e irmáns na emigración, como calquer paisano de Cotobade ou de outras partes de Galicia, primos segundos traballando na construcción, etcétera, etcétera. Esa é a miña liga. Pero, por outra banda, como decías ti, ou como decían os compañeiros do Partido Socialista en Pontevedra, pues bueno, meu bisavó era mestre, tiña un tío bisavó médico, outro bisavó era funcionario de Facenda, e eu son, está no libro, pero digo aquí agora, miña nai foi concelleira de Pontevedra por Unidade Galega nas primeiras eleccións municipais. Son fillo, neto e bizneto de concelleiros de Pontevedra. Eso é verdad. Pero, señorito da Plaza del Teucro, exactamente non. Volvendo ao título que acabas de explicar agora, que chamativo, un taxi verde e un concerto, bueno, sin ánimo de enmendarche a plana, non sería máis aceitado titular un taxi verde e 3 concertos, porque en realidad no libro hai 3 concertos fundamentais, un, quizá máis importante, o de Raimo, no maio do 67, que foi o que deu orixe a Voces Ceibes, o que citaches antes na Facultade de Medicina de Voces Ceibes, e depois hai outro máis en decembro no Capitol, que cando se incorporan novos membros a Voces Ceibes, entre eles Miro Casabella, que é o único membro. E Guillermo Rojo, que está no concerto de Santiago, pero non se incorpora. Sí, entendo a pregunta.
Bueno, no concerto do Capitolio eu xa non estuve, porque eu estaba en Madrid xa facendo o MIR, no 60, eu remato a carreira en xuño do 68. Porque debo decir, e perdonar a mi modestia, eu era bo estudiante. Xa nese momento non estou en Madrid, estou na Mili, en outono do 68 en Salamanca. O concerto de Raimon, que está reflexado no libro cun epígrafe que se titula Diguem non, en catalán, foi moi importante. Pero realmente o concerto fundacional, o concerto de Raimon é un empuxe indiscutible, é como unha mecha para que algunhas persoas, algunha xente se decida cantar en galego, compoñer en galego, coller os versos de Curros e de Celso Emilio e poñerlle música, non? Pero realmente ese concerto de Voces Ceibes é o peche do conflicto do 68, un peche épico, magnífico, fundacional, moi importante para a nova canción galega e para a lingua galega, na miña opinión, porque é a primeira vez que se cantan esas cousas, que se canta música en galego que non sexan alalás. Entonces a mí parece que eso é un avance. Bueno, en todo caso, un Taxi Verde de 3 concertos, bueno, podía ser, non? Podía ser tamén, non? Pero bueno, así quedou, non? É un título que inicialmente non é meu, ten que ver co editor, non co editorial, sino co editor do libro, que é Xosé Manuel Soutullo, que é unha proposta del modificada por min, en alguna maneira. Nun libro de memorias como este, percibimos, tal e como nos estás apuntando ti, que non só cabe a memoria, que tamén cabe a imaginación e a literatura incluso. Por suposto. Bueno, eu trato de escribir o millor que cuido a escritura. E creo que en algunha pasaxe como que leín da Casa da Espiriña, e algúns outros probablemente máis poéticos, podíamos decir, porque ese da descripción da Casa da Espiriña é un pouco abigarrado, é un pouco técnico, entre comillas, pero, bueno, hai relatos máis literarios, non? Bueno, eu creo que ese final da viaxe a Sardeña, bueno, é moi literario, non? Coa morte brusca de meu pai. Bueno, eso podía dicirlo de outra maneira. Sí, eu cuidei moito o libro. O libro tardei moito en facelo. Tardei. Estaba preparado, estaba para ser editado no 22, estaba rematado. De feito, recibí unhas probas que por este libro acabouse de editar o día 20 e tantos de xullo do ano 2022. Saliu un ano despois. Pero durante ese tempo permítete correxir, volver, e tamén durante o tempo que o escribín, non? Leín moitas veces as cousas, correxín moito. En ese aspecto, claro, eu creo que busquei moitos adxetivos, preocupábame moitos adxetivos. Se podía poñer 2 adxetivos ou 3 como plá, pois facíao, pero bueno, eso supón un certo esforzo, non? Non é así escribir a correr. Tamén ten, aínda que memorias, e polo tanto memorias, pero non é historia, polo tanto non é riguroso no sentido de un historiador, aínda que trata de axustarse a realidade o máis posible, pero evidentemente hai cousas que están un pouco literaturizadas, sin duda ninguna. En ese libro, Tuco, queda moi clara a personalidade profesional, docente da túa nai, de Daría, a súa proxección política como concejala en Pontevedra. Na Embargantes non entras moi polo miúdo na personalidade íntima de Daría. Como era a túa nai de portas pa dentro? Creo que sí que entro, Cándido. Bueno, digo cousas, non? Bueno, miña nai era unha persoa entrañable, que nos quería moitísimo, pero que era moi parca nas expresións do seu, o digo aí, nas expresións do seu cariño, non? Digo que cóstame recordar un aceno, un cariño, unha caricia de miña nai.
quizá algunha cousa, algún xesto na meixela, pero vamos, os seus ollos, o seu orgullo por non os tres, os seus cuidados. Relato aí como no 68 ou nun 1 de maio que se convoca por primeira vez unha manifestación na universidade por as forzas políticas e sindicais da universidade despois de rematado o conflicto, rematado o día anterior, 2 días antes, 3 días antes. Convocamos unha manifestación e miña nai irrumpe na habitación na que eu dormía na Nova Pensión Tounillo con meu irmán Carlos e nos ponse a chorar para que non vayamos á manifestación, porque ten medo que nos pase algo, non? Que non eran tempos para bromas, como todos os sabemos, e os ferroláns especialmente, ferroláns refiro a Ferrolterra. E logo sempre nos cuidou materialmente. Daría era unha muller con un bo salario no Ministerio de Traballo, porque ela non lle deixaron presentarse a profesora, pero logo xa lle deixaron nos anos 50 e tantos, pero xa non estaba, ela dixo que xa non estaba para eso, pero antes fixo unhas oposicións ao Corpo Técnico da Administración Civil do Estado, que son unhas oposicións, sendo licenciada en Historia, non en Dereito, e aprobou as oposicións, e aí tiña un bo salario, pois traballou sempre na Inspección de Traballo de Pontevedra. E logo, ademais, bueno, pois tuvo unha boa herencia de miña avoa. Miña avoa, bueno, tiña unha boa herencia, tiña algunhas casas en Pontevedra, en ese sentido de señorito da Plaza do Teucro, pois non é certo, porque na Plaza do Teucro non tiñamos nada, pero en algúns outras calles sí, entón, en algunha outra praza, non? E ademais había unha finca que é aí descrita, que chamamos a finca, que estaba nas aforas, na carretera de Vigo, pero unhas aforas cercanas, Pontevedra pequena, non? Pero, claro, a cidade foi medrando, esa finca cada vez valía máis cartos, porque canto máis se aproxima ao centro, máis cartos vale. E esa finca foi vendida en anacos durante moitos anos, hasta a miña xeneración. Eu aínda tuve unha herencia aí, non da finca, pero sí de uns baixos, bueno, compartidos con primos e con irmáns e tal, non? Entonces, ela sempre nos cuidou materialmente moito, Cándido. Ela era así. E logo era unha muller con moito sentido de humor, moi rápida, esa anécdota que conto aí de un pleno, non? No Concello de Pontevedra, hai moitas, non? Cando están nunha discusión sobre o cementerio, entonces un concelleiro di, bueno, eu nos nichos non entro nin salgo, miña nai retrucou rápido, bueno, nos nichos como entres non sais, non? E se montou unha algairada. Ela era así, non? Recordo, era moi próxima, ela foi profesora de pais, de fillos e de netos, era unha muller moi cercana. Cando era nova, eu recordo, cando era nova, eu era un rapaciño, ela era dura como profesora de gramática e de literatura. Pero logo, no nocturno e coa edade foi ablandando, non? Pero bueno, tiña moita confianza co seu salón. Recordo, vivía nun segundo piso. E un día, en Pontevedra, estaba eu ali, estaba a fiestra aberta, alguén, un rapaz, un mozote de 30 e tantos, a veu desde abaixo. Ele non estaba asomada, pero debeu unha mirar e dixo, Daría, como te lo montas? Entonces miña nai saliu a ventana, dialogou con el desde arriba. Bueno, eso era Daría, unha persona moi preocupada pola cultura pontevedresa, polo museo, esas cousas, sí. Bueno, creo que xa fixeches unhas cuantas presentacións do libro. Eu asistín a da Coruña na Feira do Libro e ali dixo Manuel Rivas, un dos participantes, algo así como recordar doe, recordar é doloroso. Tamén é reconfortante, non? A mí non me doeu recordar. Non. Vamos, eu podo emocionarme incluso lendo meus escritos, algunhas partes do escrito. Por eso quere decir que si doe. Recordo pues, o enterro de Daría, a morte de meu irmán Quique. Hai algunhas cousas que si me poden emocionar, non? E incluso algunhas cousas do 68, a saída cando a policía nos desaloxa da universidade e cantamos na praza o venceremos nós, e o himno galego e o Gadeamos Igitur convertido nun himno subversivo que tiene su aquel, esas cousas emocioname, non? Pero non me doeron realmente, emocioname,
non sei se emoción e dor é o mismo. Evidentemente, o que me emociona cando recordo cando meu irmán Quique morre e eu morre estando eu ali, vamos, abaixo, na súa casa. Subo, está en un momento dado quedo solo con el na cama, el tiña o pelo rizo e acaricio o pelo rizo e bueno, ainda me emociona agora, non? Pero non me doe no momento de escribilo. ¿Cómo estás, Puerto Rico? Tú de socio asociado en sociedad, al pie de cocoteros y guitarras, bajo la luna y junto al mar. Qué suave honor andar del brazo, brazo con brazo, del tío Sam. Explícanos cal é a razón para que sexas un especialista na política portorriqueña. Bueno, a razón, eso lle recitaba meu primo Juan Manuel, hispanófilo e moderadamente yancófobo, como digo aí, a súa nai, que era moi pro-yanqui. Miña tía Manolita Fernández, lle recitaba eso, miña tía corría polo pasillo, escapando. Bueno, meu tío Sebastián, que era un importante membro do Partido Galeguista, moi importante, probablemente, bueno, non probablemente, en teoría o número 3, detrás de Castelao de Bóveda, porque era o secretario técnico, era membro das Irmandades da Fala, correspondente Real Academia Galega, mira que eso non o poño, concelleiro de Santiago polo Frente Popular no 36, catedrático de Historia da Arte, catedrático auxiliar de Historia da Arte da Universidade de Santiago, membro do seminario, secretario do Seminario de Estudios Galegos, cando se elixe presidente a Otero Pedrallo no 36. Bueno, meu tío exíliase en Porto Rico, que non é un sitio moi habitual de exilio, non? Hai poucos exiliados españoles republicanos, pero hai algúns moi ilustres, non? Como cito aí, como Juan Ramón Jiménez, nada menos, que recibe o Premio Nobel e morre en Puerto Rico. Pau Casals, cosa curiosa que os cataláns ocultan a súa presencia en Puerto Rico, non sei por qué. Ainda estes días vino, si falan da súa exilio nos Estados Unidos, logo volve a ese sitio onde lle fixeron un homenaxe outro día a todos os expresidentes de Generalitat, pero logo marcha de novo a Puerto Rico. Bueno, non sei por que ocultan eso, non o sei, ou non o digo, non lle dan importancia, pero el foi varios anos ali, estuvo exiliado ali. Pedro Salinas, Ayala, hai Ángel Botello, o escultor galego, Compostela, bueno, eu mismo. Algún outro pintor. Bueno, porque unha tía bisaboa miña, irmán do meu bisavó Enrique, que era mestre, a tía bisaboa era mestra tamén, está casado cun mestre, casa cun mestre. En 1870, cando Porto Rico ainda era provincia española, marchan a Porto Rico destino que les elixen a un pobo que se chama Luquillo. Nunca volveron. Tuveron 10 fillos, estaban moi ben situados, médico, empresario, senador, moi ben situados, non? E, bueno, está esa familia, que son primos e irmáns da miña avoa. Entón, bueno, pois eso fai que meu tío se exilie coa súa familia en un sitio fácil. Aparte que non era doado entrar, pero a familia o reclama. Entón, bueno, pois vai para lá. Un dos motivos además que lle permiten sair de España máis alá deso que está contado aí da protección probablemente de Antonio Puig en Pontevedra, non? Porque sempre foi un misterio para min, e para él probablemente tamén, él igual o sabía, seguro, como unha persoa así que concelleiro de Santiago pola Frente Popular, por Partido Galeguista, pero pola Frente Popular, que é un membro destacadísimo do Partido Galeguista, está en Pontevedra o 18 de xullo, o 19, que cando se revela o exército de Pontevedra, en marcha, sale pola fronteira con pasaporte entre febreiro e marzo. Bueno, pois a hipótesis de Fortes, Xosé Fortes, o capitán Fortes, historiador por outra parte, é que Antonio Puig, a quen eu coñecín, que foi realmente o xefe político da provincia durante todo o franquismo, sendo vicepresidente da Diputación, nunca pasou de aí, pero nunca deixou de serlo. Era o xefe político, era un falanxista, era un camisa bella, e como era compañeiro de bachillerato o meu tío, amigos de xogar ao xedrez cando ambos estudiaban na Universidade de Puig Farmacia.
a teoría de Fortes é que lle puxo unha guardia ali ou que evitou que colleran a meu tío. Esas cousas pasaron na guerra, como todos sabemos, non? Probablemente esa é a razón. El marcha para Puerto Rico, sale co pasaporte, e por eso eu coñezo tamén a política puertorriqueña, porque a seguín, porque ademais meus primos, co xen político que creo que hai na miña familia, e meu propio tío, pois seguiron facendo política en Puerto Rico, neste caso co Partido Popular Progresista, que é o partido que defende o estatus de Estado Libre Asociado aos Estados Unidos, que son os que consiguen pasar, porque hasta os anos 40 Puerto Rico era un dominio dos Estados Unidos. Un gobernador que se chamaba Muñoz Marín, que é o fundador do Partido Popular Progresista, que é un partido socialdemócrata, en realidade, o seu lema era pan, tierra, libertad, consiguen dos Estados Unidos o estatus de Estado Libre Asociado. Bueno, entonces, bueno, nese partido, meus primos, meu primo Juan Manuel era membro dese partido, e sigue ser. Meu tío era era amigo de Muñoz Marín e apoyaba esa situación, non? Por esa coñezo tamén. Eu quero volver a Pontevedra. Eu tamén. Quixera falar do instituto, que era o motor de Pontevedra de algún xeito, non? Eu iba ao instituto a examinarme en xunio e todos os anos en setembro volvía todos os anos. Pero que por libre Cándido era máis difícil. Sí. Aquelo que era o crisol de algún xeito, a xente que facíades, que estudiades ali o bachillerato, representaba desa Pontevedra real, ou realmente aquela Pontevedra marxinaba a sectores sociales determinados, como fillos de traballadores, labregos, fillos de mariñeiros. Sí. Era o reflexo da Pontevedra presuntamente señoritil. Che fago dúas preguntas en unha. Ou de algún xeito aquela Pontevedra falangistizada e señoritil burguesa era parte dunha lenda sin base? Esa Pontevedra falangistizada, como te dice, señoritil, existiu, e creo que existe, probablemente, pero non Rajoy podería ser un exemplo típico, non? Sí, de falangista non creo, No, por chegou tarde a cita. Sí. Señoritil, sí. Todos queredes vos conto unha anécdota, non sei se será moi ortodoxo. Bueno, o la conta agora, logo se queres a posa. Non ten importancia. Un gran amigo de meu irmán Carlos era Cándido Conde Pumpido. Cándido Conde Pumpido era fillo do fiscal xefe da Audiencia de Pontevedra. Rajoy, 4 ou 5 anos máis novo que eles, que Cándido, que meu irmán, era fillo do presidente da Audiencia. E o presidente da Audiencia, o fiscal xefe e o secretario da Audiencia vivían no edificio de Audiencia, no Palacio de Xusticia. Carlos e Cándido eran compañeiros de bachillerato, non no instituto, no Colexio Inmaculada, onde meu pai foi profesor deles, dos dous. Atopaban a veces a un neno, eles tiñan 13 ou 14 anos, e atopaban un neno de 9 ou 10 anos nas escaleiras, e metíanse con el e dabanlle capóns a Mariano Rajoy. Ten moita gracia, non? Que o presidente do Tribunal Constitucional lle dera capóns a Mariano Rajoy, pero cando eran nenos. Bueno, é unha anécdota, unha broma, non? Bueno, unha broma, pero certa. Pero o instituto non tiña nada que ver con esa Pontevedra falangista e Pontevedra señoritil. Nada que ver. Mais alá de que algún profesor era falangista. Por certo, como don Marcelino Jiménez, catedrático de filosofía, falangista, o recordo de camisa azul, pero moi tolerante. Moi tolerante. Digo aí que nos explicou, por exemplo, no seminario da propiedade da súa función social, que é o meu preuniversitario, denos unha explicación do concepto marxista da propiedade absolutamente académica. Absolutamente académica. Bueno, non tiña nada que ver. Filgueira non era falangista. O instituto está imbuído pola tradición anterior á guerra da institución libre de enseñanza, onde estaba Castelao, onde estaba Viviano Fernández Osorio, de profesores, quero dicir, onde estaba Lousada, onde estaba Sobrino, profesor mítico de Historia Natural, e eso pasa despois da guerra, ese estilo, ese espírito. É verdade, Filgueira era un católico,
que é o que fai Logo os quería preguntarche sobre que é o Filgueira. que fai que el se poña de lado do alzamento por ser católico. Entonces, pero é un católico, pero non era falanxista. De feito, no instituto, nas aulas, presidía un crucifixo. Nunca vin un retrato de Franco nin de Xosé Antonio. Nunca. E agás, no salón de actos, no Paraninfo, que se siga a chamar así solemnemente, no Instituto de Pontevedra, había un busto de Franco nun lateral. Un busto moi discreto, por certo, pero non había nada máis. Entón, no instituto, e non o digo eu, non é só a miña impresión, que podía ser unha impresión benevolente e suxestiva, o di Fortes, que ten un libro sobre o Instituto de Pontevedra, parte dunha historia de Pontevedra, di Fortes, a procedencia social cada vez pesaba menos e pesaba máis o que estudiaban, o nivel dos estudantes, de cada estudante en concreto. O instituto era un crisol. Eu tiña compañeiros, o fillo do delegado de Facenda era compañeiro. Mucientes. Non, Mucientes non. Ahora che falo de Mucientes. O fillo do delegado de Facenda aquel momento, Páramo, era compañeiro de curso. O fillo do comandante Mendizábal, da artillería, era compañeiro. Fillos de comerciantes da clase media, uns do réxime e outros non. Comerciantes había de todo, eran compañeiros de curso. Fillos de profesores, eu mismo. Pero a ese lado habían os García Arosa, que eran dous irmáns que tiñan os pais unha taberna terreira na rúa Isabel II. Estaba Agustín Tourón, que era fillo dun canteiro de Mourente. Estaba Costa ou Domínguez, que eran fillos de números da Guardia Civil. Números, Quero dicir, había xente dos barrios, un compañero meu que se chamaba Cosme, que xogaba moi ben o fútbol, Cosme Domínguez, vivía nunha casa humilde perto das cinco rúas. Había unha mezcla, sin duda, no instituto. O instituto era un crisol, como distí, ou, como lle chamo eu, unha cápsula de respirabilidade. Iso, usando ese término bueno, non me acordo, Mainar, me parece que de Juan Carlos Mainar ou Mainer ou algo, bueno. Eso ten tamén que ver cos profesores, pero eso era o gran facedor deso era Filgueira, que catoliquiza, como digo. Logo falamos de Filgueira. Sí, catoliquiza o espírito da institución libre de enseñanza. O catoliquiza, claro, porque ele era católico. Sí, falabas ao principio, cando te inspiraches do como se fai un libro de memorias, que foi ao encontro con Suso de Toro, que hai que responder a eso de quen son eu, sobre a identidade. Para descubrir esa túa identidade te remontas moi atrás no tempo, non? Porque século XIX, incluso moito antes. Moito antes, si, o árbol xenealóxico do Esterviño chega hasta o século XVI. É necesario remontarse tan atrás para descubrir a propia identidade. Bueno, hasta o XIX, si, hasta o XVI supoño que non. Pero vamos a ver, un libro de memorias tamén é un libro que pon de manifesto, é un libro que ten un telón de fondo que é a sociedade, non? Fago unha referencia a Caro Baroja no prólogo, no limiar, porque el di eso, non? Eu quero que sea nese sentido un libro tamén caro barojiano, non? Que fale da hixiene, que fale do sexo con desenfado e con algunha crítica menor por parte de algunha persoa moi amiga, porque conta algunha cousa que pode ser considerada inconveniente, cousas miñas, de todas maneiras. Nese sentido, eu creo que explicar como meu avó Manuel chega a secretario do Concello si é importante, entre outras cousas, é importante para min, porque senón meu pai non sería licenciado en Dereito, moi probablemente. É importante tamén para explicar a sociedade aquel tempo, como era moi difícil sair o ascenso social, e que un dos ascensores era a Iglesia. O propio Manuel Ventura Figueroa, ao que se fai referencia aí, que chega nada máis e nada menos que a presidente do Consello de Estado con Carlos III, patriarca de las Indias e non sei cantas cousas máis, que fai a Fundación Figueroa, que beca aos seus descendentes, entre os cuales estou non descendentes directos, porque era arcebispo, pero en principio que sabe, sino dos irmáns,
o propio Ventura Figueroa é fillo do ciruxano sangrador dos tal dos Reis Católicos, que era de Cotobade. E chega a presidente do Consello de Estado de Carlos III. A Iglesia explica eso. Non hai outra maneira de explicarlo. Ou vas pola Iglesia ou eres noble. Desde logo na época de Carlos III, sin ninguna dúbida, non? Eu creo que sí é necesario. Eu creo que aparte, que o libro ten tamén varios obxectivos, non? Un dos obxectivos é explicarlle a miña familia, en concreto aos meus fillos e aos meus netos, de onde veñen, non? Tamén ten ese obxectivo, para que, teño aquí anotado, para saber, entender e lembrar. Saber, entender e lembrar. Eso é aplicable a todo o libro, pero desde logo no caso da familia é importante. É un dos obxectivos do libro tamén. O libro ten varios obxectivos. Por exemplo, homenaxear a certas persoas. Procurei, incluso porque hai xente que me critica, coño, que facer un árbol aí, porque, claro, chega un momento que hai folliñas tan pequenas que xa non sei, bueno, é verdade, pero tampouco quisen, sei que a base, como editorial aceptou eso, porque eu tiña medo que non aceptase, chegar casi hasta os meus primos segundos. Non está todos, pero hai moitos citados expresamente, os que merecen, desde o meu punto de vista biográfico, da miña biografía, non na deles, os que coñecín, porque non coñecín a todos, ser citados, incluso algúns dos seus fillos, e tal. Bueno, eso é moi frondoso, é complicado, pode ser complicado de ler, é pouco apetecible incluso. Bueno, se está ben escrito, probablemente non tanto, non? Pero eu creo que ten tamén a intención de homenaxear desde logo aos meus amigos, aos meus profesores do instituto, ao instituto e aos meus compañeiros de loita do 68. Tamén é un homenaxe a eles tamén, expresamente a eles. Non quero deixar, porque por aí algúns que apenas cito, pero si cito que Enrique Acciones foi elexido conselleiro delegado, eu coñecín a Enrique, pero era un rapaz de matemáticas murciano que tiña pouca relevancia, pero si sale eu debo decir quen é, creo eu, inda que sea 2 líneas e media ao pé de páxina. É un homenaxe, aparte dos grandes homenaxes, evidentemente, a outros líderes como Vicente Álvarez Areces, como Rafa Várez, como José Antonio Lorenzo Porto, Pedro Mariño, Quique López Veiga, porque é un contraste. É importante señalar a Quique López Veiga, que logo é conselleiro de pesca con Fraga 2 veces. Ele é un importante delegado sindical na loita do 68, subdelegado de biolóxicas, un tipo moi comprometido. E sinalar esos contrastes para min é moi importante. Non só falar dos meus. Non digo que Quique non sea dos meus, políticamente non o é, pero a ver se entendedes o que quero decir. Quero homenaxear a certas persoas e tamén sinalar contrastes. Interesan en moitos contrastes e a evolución das persoas. E ao longo do libro faz eses numerosos retratos precisos de moitas persoas, ainda nos anuncias que hai máis retratos non incluídos no libro. Sí, a ver. Eso revela de algún xeito tamén, ademais da vontade de facer unha homenaxe, un certo aprecio pola humanidade. Sí, eu sou unha persoa. De feito, o libro é criticado, entre comillas, por algúns amigos, como benevolente. Eu sou unha persoa benevolente. Din, tú non falas mal de ninguén. Non falas mal de ninguén? Bueno, si falo mal de alguén, pero sempre de poucas persoas. Algún pellizco de monxa, algunha crítica a algún profesor, pero realmente, salvo de Franco, creo que non falo mal de ninguén. Realmente mal, Bueno, o Suso de Toro, que publicou no Facebook unha cousa sobre o libro, di que coñecéndome era o esperable. Sí, eu sou unha persoa optimista, que tende a ver o vaso medio cheo prácticamente sempre. E bueno, falando dos perfis que non están publicados, por exemplo, o perfil de Fraga é benevolente. Eu creo que o vector final de Fraga no meu perfil é positivo. Fago un perfil benevolente de Paco Vázquez
aínda que crítico, probablemente máis crítico que o de Vázquez, pero que se o escribira ahora, e se o escribira de 5 anos, sería moito máis duro. Con Vázquez agora non sería nada benevolente, como Cándido. Imos ver, Filgueira Valverde foi alcalde de Pontevedra, foi presidente da Coral Polifónica, foi director do museo, foi conservador das ruínas de Santo Domingo, foi concelleiro de Cultura na primeira fornada da Xunta de Galicia. O foi todo. A pregunta que eu che fago así en plan espeto é: Filgueira foi un alcalde franquista ou foi un alcalde no franquismo? Eu xa sei que ao mellor non era falangista, pero si quero constatarche que eu o teño visto algunha vez que outra ca camisa azul e a gravata negra. Sí. Nunca vin esa foto, aínda que parece que existe unha foto de Filgueira vestido de camisa azul. Eu non a vin. Filgueira é alcalde no 57 ou no 58. Non é o tardo franquismo, pero casi. Filgueira non era falanxista, independentemente de que existe esa foto, Cándido, que se a biches, bueno, outra xente di que existe, eu non a vin. Hai tamén unha foto de Cunqueiro vestido de falanxista que eu non a vin. E algunhas fotos de Fraga, que son moi difíciles de ver, tamén as hai, vestido de falanxista, non? Eu creo que Filgueira é técnicamente un franquista. É alcalde durante o franquismo, e xa sabemos como se nombraban os alcaldes no franquismo. Ademais, hai unha anécdota certa, probablemente, de que, como sabedes, os alcaldes de capitales de provincias nomeaban o ministro do Interior, daquela Camilo Alonso Vega, cando nomean a Filgueira. A proposta, mandalle unha terna ao gobernador civil. Entón, hai unha proposta, deciden cesar o alcalde, que non me acordo quen era, Evia ou Augusto González de Sada, non, Augusto González de Sada é máis tarde, bueno, non sei. E entón o gobernador manda unha terna, e o ministro do Interior devolve a terna e lle incluya a Filgueira. Eso dice en Pontevedra. Filgueira tiñalle sorbido o seso, con ese, a doña Carmen. Porque a levaba ao museo, lle explicaba cousas, probablemente facilitaba, é unha cousa miña, que se levase algunha cousa para o Pardo ou para Meirás. Probablemente. Ou posiblemente, vamos a deixarlo imposible. O Filgueira que coñecín non era un franquista. Exactamente non era un franquista. Non era. A idea que eu teño dos franquistas é fundamentalmente os falanxistas. Pero técnicamente era un franquista, porque foi alcalde no franquismo, xa o dixen. E sociolóxicamente pertenecía a esa España franquista que era moi grande, non sei se mayoritaria, pero moi grande naquel momento, Cándido, moi grande. Había moita xente franquista, entre outras cousas, porque aos que non eran franquistas, os republicanos e outras forzas foron matados ou foron expulsados. Ou expulsados dentro e fora, como meu pai, que o expulsaron, e a miña nai, e a moita outra xente. Entón, bueno, eso que se chama exilio interior, non? Entón, había moita xente, polo medo, polo terror, en algún momento, e logo porque había unha certa clase media, unha clase media crecente, unha certa clase media baixa, e incluso certos sectores da clase obreira menos concienciados, que tiñan uns 600, viaxaban e tal, acomodáronse. Non digo que foran franquistas ideolóxicamente, non? Bueno, isto é unha digresión que non responde á túa pregunta. Eu, cando a Real Academia Galega elixiu a Filgueira para o Día das Letras Galegas e o Bloque organizou unha campaña en contra, máis ou menos explícita, non cos siglas do BNG. Eu escribí un artigo que se chama Literatura e Política, publicado en La Voz de Galicia, defendendo o nomeamento de Filgueira, xustificando pola súa política de defensa do patrimonio a Pontevedra actual, a Pontevedra tan alabada, froito desde logo do traballo de Lores e dos seus equipos, no que hai socialistas sempre, prácticamente nunha legislatura, pero sin a posición previa de Filgueira e de Sánchez Cantón, evitando que se tocase unha tella na Cidade Bella durante o tempo do desarrollismo, onde se derrumbou moitísimas cousas. Esa Pontevedra sería imposible. Quen salva o patrimonio de Castelao? Filgueira.
Filgueira Castelao marcha o colle o alzamento en Madrid. A súa casa está pechada na Rúa do Oliva. Por certo, ainda non hai unha placa ali, cousa que non entendo. Entonces a policía entra, fai un inventario que está publicado, que é unha cousa dramática, que pon os pelos de punta, porque é unha violación da intimidade de dúas persoas, dele e de Virxinia. Quen salva todo eso que vai a ir á Almoeda? Quen salva cousas tan personales como as gafas, as plumas, os abrigos, todo eso? Quen se preocupa de recoller a obra de Castelao e levála ao Museo de Pontevedra? Quen negocia con Teresa Castelao e a outra irmán, que non a recordo, que están en Rianxo, para con a viuda aínda, para repatriar as obras de Castelao desde Bos Aires a Pontevedra? Filgueira. E máis, eu nese artigo atrévome, e digo, vanme caer unhas cuantas tortas, cousa que non sucedeu, que ese legado de Castelao se chame legado Filgueira. Porque é el quen o salva. É verdade que está nunha posición boa para salvalo, porque está coa dictadura, está co alzamento, pero ao mesmo tempo ven de onde ven, o cual podía ser algo peligroso, porque ele era do Partido Galeguista, claro. Bueno, entonces, en todo caso, eu creo que en ese espírito desa cápsula de respirabilidade do Instituto, onde conviven profesores recén incorporados de 15 anos de sanción, como Celestino Noia, presidente Frente Populista da Diputación de Lugo no 36, e que vende un campo de concentración. Ou está Virgilio Trabazo, expulsado do Instituto de Vigo con meu pai, que vendo o exilio de Bos Aires, meu profesor de química en quinto, que conviven con profesores como Marcelino González Martín, a que fixen referencia, falanxista, ou con Mariano García Martínez, extraordinario catedrático de Ciencias Naturales, ao que os franquistas lle fusilan o pai e un irmán en Burgo de Osma, que é Soria. Bueno, pois, quen consigue esa cápsula de responsabilidade de que os alumnos convivamos con eses profesores, e que incluso os profesores oficialmente falanxistas, como o señor Corrochano, profesor de gimnasia, ou o señor Xerto, profesor de política, sean xente discreta, que non van de falanxistas, vamos. Quero dicir, eso é que un instituto onde recordo na clase de filosofía discutir de tú a tú, ademais de tú a tú, a don Marcelino, este falanxista catedrático de filosofía, bo profesor, con Rafa Chacón ou Jorge Cuña, que eran logo militantes do Partido Comunista, Rafa cando menos, ou, bueno, non estou seguro, en todo caso, do grupo de Luis Cochón en Pontevedra, estudiantes de letras, que eran ateos xa con 15 anos, discutían como Marcelino sobre a existencia de Deus. Eso se podía permitir nese instituto, Cándido. E eso a primeira persoa que eu teña documentada, que publica en lingua galega despois da guerra, tan perto como no 40 probablemente, é verdade que nunha revista en Navarra, é Filgueira. Antes que Celso Emilio, antes que Otero, antes que ninguén. É Filgueira. Eso que valor ten? Bueno, ten o valor que un lle queira dar. Bueno, eu argumentaba nese artigo tamén que, bueno, argumentaba con textos de Cunqueiro, laudatorios do caudillo, cousa que nunca fixo Filgueira, pero bueno, Cunqueiro para mí é o mellor escritor en lingua galega do século XX, deixo por diante, e disfruto enormemente lendo a Merlín ou a Escola de Menciñeiros. Pero é verdade eso, fai unha laudatio de Franco espectacular, ou textos antixudaicos de Vicente Risco, feroces, publicados en Mittel Europa ou en Historia dos Judíos, dous libros de Risco, onde di unhas cousas que é para botarse as mans á cabeza. Bueno, os tempos, non hai tempos. Os tempos eran os que eran para todos, e hai xente que non dixo esas cousas neses tempos. Bueno, primeiro que, por lo tanto, eu son benevolente con Filgueira, moi benevolente con todo o mundo, parece, pero eu creo que Filgueira é unha cousa positiva, é un personaxe positivo, eso é o que eu creo. O libro está estruturado en 3 partes. Con cal delas te sientes máis satisfeito do resultado final? É difícil de decir. Sentimentalmente, probablemente coa segunda. A miña adolescencia, o cual é normal, cando un fala da súa adolescencia, probablemente, non? Xa sabedes que hai xente, entre outros Pepe Fortes,
que di que debían ser 2 libros distintos, que o primeiro e a segunda parte é un libro e a terceira parte é outro libro. De feito, Galaxia pensou neso un momento dado. Eu prefería que fose así, pero bueno, pero de pronto Galaxia cambiou e decidiu publicalo todo xunto. Entre outras cousas, dalle un pouco de medo que foran casi 500 páginas, non? Bueno, entonces é difícil de decir de esa pregunta, pero así a bote pronto coa segunda parte, que é probablemente a menos importante, a gas para a xente de Pontevedra, a gas para a xente de Pontevedra a menos importante. E a Vicente Álvarez Areces adícaslle un agarimoso recordo. Diz que era un líder nato, carismático, próximo, nada dogmático, certamente brillante. Sí, sin duda, non? Vicente era unha persoa extraordinaria. Era no movimento estudiantil, realmente era o líder do Partido Comunista ali, ainda que hai unha discusión aí se era máis importante a ADEG, Asociación Democrática de Estudantes Galegos, a que eu pertencía, ou o Partido Comunista. Eu creo que, bueno, non, en número de militantes ADEC tiña máis, pero a influencia, pois, ao par, por aí andarían, non? Por exemplo, en medicina non había xente do PC, pero en letras, sí, ou en ciencias, ou en outras facultades, en dereito, estaba Rafa Várez, por exemplo. E, por lo tanto, ser o líder do Partido Comunista, co que era o Partido Comunista entonces, dunha organización xerarquizada, disciplinada, era moi importante que fora unha persoa sensata como era Vicente, negociador, próximo, e logo, bueno, argumentaba moi ben nas discusións sobre as líneas a seguir, e era o líder dos líderes, podíamos decir, o líder dos líderes, unha especie de primus inter pares, non? Bueno, era todas esas cousas que eu digo aí de Vicente, non? E cal foi a metodoloxía que utilizache para, ainda que xa avanzache algo, pero a metodoloxía utilizada para a construción do libro? Pois non sei se unha metodoloxía máis alá de moi pronto, moi cedo, pensar que iba a ter 5 partes, diseñalas así, incluso pensar o nome das partes, porque están pensadas. Máis alá deso, as cousas iban xurdindo, incluso hai un certo desorden aparente, non? Despois do comezo aparece meu avó Bernardino, o joven bárbaro. Os bárbaros, como sabedes, eran as xuventudes do Partido Radical de Lerroux, non? Logo aparece o que eu chamo a papa dos orixes, logo aparecen os bisavós, logo hai un certo orden familiar, non? Pero non é caprichoso, pero de alguma maneira vai xurdindo, non? E logo hai algunhas primas as que quero moito, por exemplo, as fillas de Coca, que aparecen moi pouco reflexadas. As que quero moito, teño moitísima relación, pero que na súa biografía, máis alá de que son bibliotecarias e tal, non hai, mentras que outros primos que son aparentemente menos importantes, pois, ou outros tíos. A historia de meu tío Manuel, que é peronista, que se marcha a Argentina, e que ten unha neta que é vicepresidenta de Victoria's Secret, toda esa historia de él que se enamora dunha rapaza de 14 anos na Rúa das Hortas en Santiago, que vai detrás dela a Argentina, que casa con ela 6 anos despois. Bueno, esa é unha historia realmente novelesca, de alguna forma, non? Claro, eso, mentras que a historia das miñas primas de Pontevedra é unha historia que non sei se me explico, non é moi destacable nese sentido, máis alá do que asquero e da súa profesión e da súa familia. Logo falo, bueno, que teñen netos que eso tamén fala do que é o mundo actual, non? Toda a miña familia, hasta meu avó, hasta meu pai realmente non se mezclou con ninguén, todos galegos, todos, e miña nai tamén, todos galegos. Pero agora xa non é así. Entonces estas primas miñas teñen netos que se chaman Olaizola, o Monrabá e non sei que, porque son catalanas e son vascas, non? Ou son os fillos os netos de Manuel, bueno, eso xa máis normal, porque son argentinos, apellidan Manfredi, ou esta miña prima segunda ou sobrinha segunda, Daniela, ten un fillo, está casada cun grego, ten un fillo que é medio grego.
o mundo agora é moi diverso e, polo tanto, eso de que casarse solo cos de Carballedo e Rebordelo xa se acabou. Buscar o misterioso da familia é do que trata a escritura. A cita de Vivian Gornick abre as páxinas deste libro. Un taxi verde e un concerto. Memorias de Tuco Cerviño. Cándido, Antonio, Tuco, moitas grazas. Un auténtico placer compartir con vosco estes momentos. Moitas gracias a vos tres. Moitas gracias.